una vez en este país los más gobernáramos sobre los menos, que nuestras gentes fueran nuestro camino común, que los trabajadores y las trabajadoras dejaran de ser pobres, que los niños y niñas de este país puedan hacer 3 comidas diarias. Este era nuestro objetivo, pero insisto, la decepción fue seria. Bueno, pues lo acaban de oír. Los 6 diputados de En Marea han decidido hoy comparecer en Madrid ante los medios de comunicación, coincidiendo con el vendaval de críticas que asegura que los congresistas gallegos no tienen el peso que deberían en la estrategia de Podemos. Pablo Carballo, muy buenas noches. Buenas noches. Como sabemos, los diputados de Marea tienen procedencias diversas, unos más nacionalistas, otros menos nacionalistas. Nos ha llamado mucho la atención un gesto que hemos visto precisamente en esta comparecencia de prensa. Sí, lo de tener 2 portavoces a veces es difícil gestionarlo. Por ejemplo, en una comparecencia ante los medios de comunicación era el turno de Yolanda Díaz y le preguntaba a uno de los periodistas en la sala por el bloque nacionalista galego y por Xabier Vence, la opción de que se sumen o no al proyecto de En Marea. Vean lo que pasa, porque Alexandra Fernández, la otra portavoz, aparta literalmente del estrado a Yolanda Díaz para contestar ella. ¿Puedo contestar solo un momentito? Sí, por lo que me toca directamente. vale. Nada, yo creo que es evidente. Bueno, y hablando del BNG, la que ha liado hoy Bautista Álvarez, uno de los fundadores de la UPG, un artículo publicado en internet después de ser vetado en la revista donde solía hacerlo, en Terra de Tempo. Se refiere, así como van a ver, a la que fue cabeza de lista del BNG por Ourense en las últimas generales no apresas. Non admito que os meus argumentos se retruquen con insultos, de homofobia, de misoxinia, por censurar que unha candidata salga nos mítings exhibindo na camisa os atributos xenitais, algo propio dunha rameira e non dunha muller honrada, como estou seguro que será a miña censurada. Bueno, no se pierdan la respuesta que le ha dado Xabier Vence en su última rueda de prensa como portavoz nacional del BNG. Ya saben que el domingo tiene la asamblea, el bloque. Hablando de mujeres, hoy nos vamos a acercar a aquellas que sufren o que tienen que enfrentarse a un aborto eugenésico, aquel que se practica a partir de la semana 14 por malformaciones en el feto. Ya saben las críticas que se han vertido últimamente por el trato que reciben en el Sergas y hoy hemos también recibido testimonio de 2 de ellas. Una se lo practicaron este verano en el Arquitecto Marcide, en Ferrol. Fui al baño, coloqué la cuña en el váter y parí de pie al feto. Yo estaba de 16 semanas, imagínate la situación, estar de pie en un baño pariendo a lo que iba a ser tu hijo y ya no lo es, y tener que verlo. Yo no vi un ginecólogo desde que me dijeron que el bebé no tenía latido. Nos va a visitar también para abordar este tema el jefe de ginecología y obstetricia del Complejo Hospitalario Universitario de Ourense, del CHUO, el doctor Doval. Y por cierto, hace unos minutos que ha comparecido Mariano Rajoy para responder a esa oferta sobre la mesa ya de PSOE y Ciudadanos para sumarse a su pacto. Esto ha dicho. Va a votar no a la candidatura del señor Sánchez. El Partido Popular, que es el primer partido de España, no está para firmar contratos de adhesión a pactos que han cocinado a sus espaldas y contra sus logros políticos. Tampoco está para hacer de actor secundario en un sainete. Bueno, Rajoy, que ya saben, esta semana era nombrado persona non grata por el Pleno Municipal de Pontevedra el pasado lunes. Hoy hemos salido a la calle para preguntarles a ustedes a quién nombrarían persona non grata. Ahí van avance. ¿Usted a quién nombraría persona no grata? Pues al alcalde de Coruña ahora mismo. Igual algún vecino. A Rajoy, a Pedro Sánchez, a Florentino Pérez, el del Madrid también, y a Cristiano Ronaldo. A todos esos los nombra personas no gratas. O sea, al de Podemos, que no me hace mucha gracia. Yo la Pantoja. Algún político con coleta. Solo Simeone. A Hitler. Bueno, Renzi. El pequeño Nicolás, persona no grata. Y quiero dar las gracias a mi presidente nacional, a mi buen amigo Mariano Rajoy. Quiero dar las gracias a la secretaria general, a María Dolores Cospedal, también una buena amiga mía, al ministro de Justicia, que ayer no pudo estar más claro, al portavoz del Senado, a Iñaki Oyarzábal, a Alfonso Alonso, a Celia Villalobos, a Paco Camps, y espero no olvidarme de ninguno, y a otros, y a cuantos hayan querido salir en mi defensa.
Xosé Luis Doval, moi boa noite. Hola, boa noite. Bueno, un auténtico placer recibir aquí no plato de Vía V a Xosé Luis Doval, todo un referente en Ourense da sanidade pública, un activista de moitas cousas, co que hoxe queríamos falar despois de todas esas novas que teñen que ver co que está acontecendo nos hospitais da rede pública galega en relación con determinado tipo de abortos. A primeira pregunta é se está garantizado o dereito ao aborto na sanidade pública galega e española. Está garantizado porque está financiado por a sanidade pública. Non quere decir que se faga dentro da rede pública. De feito, de todos os abortos que se fan no Estado, solo 10% se fan dentro da rede pública. E isto por qué? Porque é moi chamativo que tantos anos despois de que se aprobara a primeira lei do aborto, que despois sabemos que se foi modificando, ata actual, que é unha lei de plazos, estemos nesta situación. Que acontece? Hai tantos problemas éticos entre os especialistas? A ver, eu creo que non só é o tema de xinecoloxía, hai tamén algúns casos anestesistas, en outros casos matronas, a lei contempla o tema da obxección de conciencia. Si eu fixera unha abstracción e dixera tantos xinecólogos son obxectores, non o creo, pero o que sí é que en moitos sitios, maioritariamente, aos xinecólogos non lles gusta ser señalados ou ser identificados como persoas que fan abortos. Hai unha certa... Hemos avanzado pouco en ese sistema, o tema do aborto sigue sendo un tema aínda bastante tabú. De feito, os xinecólogos xóvenes na súa formación, no seu programa de formación, o manexo dos abortos de grandes, de 20 semanas, 21 e 22, non forma parte da súa formación específica. Eu creo que hai unha parte ideolóxica, sigue sendo un concepto moi ideolóxico, e sobre todo que a administración ten dificultades a veces para garantizar unha prestación continuada e prefiere financialos fora da rede. Pero sigue sendo un estigma para a sociedade que un médico practique abortos? Non é ben visto maioritariamente. Pero que falta educación, porque non parece que as cousas estén mudando. Estabas falando de que mesmo en médicos novos siga habendo o mesmo problema. Onde estamos fallando? Eu creo que, primeiro, como a lei permite obxectar caso a caso, pois moitas veces hai unha certa comodidade. Posiblemente hai cada vez máis posibilidades de facer cando é un aborto por malformación fetal, digamos que hai máis lasitud en participar en facelos, pero cando é por libre decisión da muller, moi poucos xinecólogos están a favor de facelo. Claro, porque estamos falando dun 10% no conxunto total, pero no caso de interrupciones voluntarias, supoño que esa cifra ainda máis cativa, non? Pois bastante máis cativa. Claro, case anecdótica sería nestes momentos da sanidade pública. Sí, depende, porque hai sitios da sanidade pública en que se fai hasta as 9 semanas, se fai con un tratamento químico, que non necesita ingreso, non necesita unha serie de cousas que identifican tanto a muller como... A famosa píldora RU, non? Es RU, máis outra prostaglandina e tal. Entonces, moitos desos se fan dentro da red pública, pero realmente poucos hospitales españois da red pública fan abortos, tanto euxenéxicos como por libre decisión da muller. Bueno, estamos falando con Xosé Luis Doval como consecuencia dunha serie de denuncias que se teñen achegado aos medios de comunicación, que falan de que mulleres que se teñen que someter a este tipo de interrupcións do embarazo, bueno, pois consideran que non están sendo atendidas axeitadamente na sanidade pública. Imos lembrar un pouco de que estamos falando, despois escoitaremos a dúas destas mulleres, a verdad que, bueno, que contan bastante chamativo, e algúns datos tamén dos abortos aquí en España. Imos velo. El materno de A Coruña está en el punto de mira, abortos sin un médico, sin anestesia y en una habitación, a veces incluso en un baño. Esto es lo que denuncia la Plataforma Galega polo Dereito ao Aborto. Le afectarían a las embarazadas que han alcanzado el segundo trimestre de la gestación, la semana 14, y cuyo feto presenta algún tipo de malformación. Estamos falando de embarazos desexados que por algunha circunstancia allea ven malformación, teñen que verse obrigadas a abortar. Fan soas nunha habitación, elas mesmas teñen que agardar a que se produza a expulsión o que é o parto. La gravedad de las acusaciones ha llevado al defensor del paciente en Galicia a pedir la intervención de la Fiscalía. De ser cierto, son hechos bastante graves. Desde la plataforma aseguran que hay más casos en Ferrol y Lugo y que están recabando denuncias en Ourense.
La Xunta sostiene que se cumplen los protocolos, aunque no descarta posibles disfunciones. Nós temos a obriga de investigalo e a muller ten o dereito de denuncialo. La presencia física en el momento del expulsivo de un ginecólogo entiendo que no aporta valor. Es una decisión traumática. Necesitas la mayor protección, la mayor asistencia. ¿Cómo está ahora la situación del aborto en nuestro país? Ante las críticas, el PP dio marcha atrás en su polémica reforma. Sigue, por tanto, en vigencia la ley de plazos del Ejecutivo de Zapatero, aprobada en el 2010. El Partido Popular solo ha alterado finalmente un punto el pasado año dentro de la ley de autonomía del paciente. Las menores necesitan el consentimiento de su tutor legal. En España impera desde el 2010 una tendencia, la caída del número de abortos, a excepción de un pico en el 2011. En el 2014, último año con cifras totales, se practicaron 94.796 interrupciones del embarazo. Por primera vez desde el 2006, esta cifra ha bajado de los 100.000. El grueso de quienes abortaron, casi el 89%, lo hizo a petición propia. El resto serían los conocidos como abortos eugenésicos y terapéuticos, es decir, por anomalías fetales o riesgo para la salud de la madre. La mayoría se realizaron dentro de las primeras 8 semanas de gestación. El 16,5% de las que abortaron tenían entre 20 y 24 años. Aunque aumenta el número de abortos realizados en centros públicos, solo supusieron el 10% del total. Es un dato significativo y el motivo es la objeción de conciencia a la que tienen derecho los médicos. Es la causa de que los centros y hospitales públicos deriven a clínicas privadas buena parte de los casos que les llegan, incluídos los abortos eugenésicos. Bueno, pois ese resumen do que falamos e despois escoitaremos a esas dúas mulleres. Xosé Luis, hai un protocolo estándar, digamos, que se está aplicando nos hospitais galegos cando unha muller, despois dunha amniocentesis ou nas circunstancias que sexa, ten que ser sometida ou tense que someter a un aborto euxenésico? Non, que eu sepa, protocolo de toda a Consellería non existe. Cada hospital o manexa máis ou menos similar, vai depender do tipo de experiencia que teñan no manexo deste tipo, se pode manexar desde unha pequena dilatación e ir a un quirófano e facer unha gran extracción, que moitas veces na maioría das clínicas privadas este tipo de abortos de 20-21 semanas como fan. En outros se fai con un tratamento médico que provoca contraccións que nun momento determinado, que é o que a veces pode xustificar algunha das situacións que se comentaba, se provoque unha contracción que moitas veces non se dá identificado como a expulsión do feto e que pode ocurrir que o expulse na cama. Pero que outras veces tamén obligan, aínda que se faga con un tratamento médico, a ter que resolverlo despois e terminalo con un legrado. Vamos a poñer un exemplo. Unha muller chega a un hospital galego nestas circunstancias e que acontece? Vamos a ver, o primeiro sería, unha vez firmado consentimientos, toda esta historia, o plantexamento sería empezar con un tratamento médico que provocara... Ingresan nunha habitación, supoño? Sí, aí temos o primeiro problema. O primeiro problema é onde se ingresa. Debería de haber unha habitación específica, desde o meu punto de vista, debería haber unha habitación específica, pero que non hai. Se ingresa nunha planta de obstetricia, se ingresa nunha planta de xinecoloxía, se ingresa na zona de paritorios, calquera delas, é unha situación difícil de manexar. Na zona onde estaría máis protegida médicamente sería nunha zona próxima a paritorios, porque é onde están as matronas, onde están os ginecólogos de guardia, pero non sería desde un punto de vista anímico o adecuado. Entonces, habitualmente se suele ingresar nunha habitación relacionada máis ca xinecoloxía que non ca obstetricia. Se pon o tratamento e xa aí empeza... Un tratamento que son os óvulos, digamos, que se introducen por vía vaginal, que se van poñendo cada X hora. E ten que haber un personal, que en este caso debería de ser unha matrona, un xinecólogo, en fin, cada hospital o organiza, pero habitualmente, maioritariamente, unha matrona, que acompañará a muller, pero, claro, non hai unha matrona específica para atendela a ela. Porque as matronas están noutra planta, digamos. Están en outra planta e en outra área. Por eso, o que ningún xinecólogo específico tampouco para acompañala, ninguna matrona, ningún auxiliar, nin hai un anestesista específico. Entonces, ten tamén que, para poñer a epidural, moitas veces necesitan baixar a unha área específica de atención, non se pode poñer un epidural en cualquier sitio. Isto é o que xenera moitas veces estas dificultades de xestións deste tipo de abortos. Por iso, o máis adecuado sería
realmente son poucos os que acontece por encima das 18 ou 19 semanas, os outros se podría ir directamente a unha especie de legrado, pero estos eu creo que sería mellor centralizalos con 2 equipos, un Galicia Norte e outro Galicia Sur, que tuvera un equipo que especificamente se dedicara a atenderlas a esas mulleres durante todo ese proceso. Que igual que se paga por peonadas ou se paga por outras cousas, se poderá facer unha inversión económica e a xente que estuvera disposta, que non serían os xetores, porque non podría ser o xetor, nin a matrona. Claro, todo o equipo, claro, porque a veces se fala dos segundos médicos, pero estamos falando dun equipo máis completo, porque ademais un aborto de 20 ou de 22 semanas pode levar 24 ou 40 para resolver. Pois estamos falando dunha cousa relativamente sinxela de resolver. Por que non se resolve? Sinxela de resolver, sí, porque hai que tomar esa decisión de decir, nombramos 2 grupos estables, donde se queira, e nesos hospitales se derivan. Esa é unha decisión de xestión. Non sería, eu creo que sería o máis fácil e o que garantizaría unha asistencia máis correcta. Porque, Xosé Luis, hai mulleres que están pasando expulsivos soas nun cuarto de baño con todo o que lo conleva? Vamos a ver, o tema do cuarto de baño é un tema, digamos, puntual porque se a muller está na habitación cando ten esa contracción de expulsión, que a veces tamén ocorre en partos, non percibe que ten unha gana de facer deposición de ventre. Non identifica exactamente o que está acontecendo. O que está acontecendo, ela vai ao baño porque ten sensación de facer deposición. E pode ocurrir que bote o neno. Eso non é o que debería de ocurrir. Pero ocurre. Eu, por o que dicen as mulleres, sí. Eu dicir, a min non me costa, pero sí que pode ocurrir se non están nunha habitación que este acompañada por unha matrona. Eso sí que pode ocurrir. Claro. Que imos escoitar, porque hoxe falamos, Mila Méndez, a nosa compañera, falou cunha muller que exactamente pasou por este trance. Era unha muller que, ademais, era o seu segundo embarazo, coñecía un pouco o que estaba acontecendo no seu corpo e viviu esta experiencia. El día 28 de agosto tuve una cita de rutina con la matrona y bueno, cuando me puso el Doppler para escuchar el corazón del bebé, pues no se oía. El caso es que al final me dice, bueno, para tranquilizarte, vete a urgencias si quieres. Entonces, bueno, me acerqué a urgencias del arquitecto Marcide y allí me hicieron una ecografía y ya me confirmaron que no había latido. Me sentaron allí en una mesa y me pusieron un montón de papeles para firmar. Van a escoger dos maneras de hacerlo. Una era con un tratamiento que me provocaría un parto y otra sería con el legrado. Y bueno, los ginecólogos me recomendaban el tratamiento porque era menos invasivo, menos peligroso y demás. Entonces, bueno, firmé, casi sin leer los papeles porque en ese momento no te da mucho tiempo. A las 3 horas o así me subieron a planta de ginecología, una habitación compartida con otra señora, y a las 4 así vino una enfermera, un auxiliar, y me trajeron unas pastillas que me dijeron que me tenía que introducir vía vaginal, y me trajeron una cuña de las de orinar y me dijeron que cuando expulsara al feto que las avisara. Me introduje las pastillas, empecé a tener así molestias, tal, pero bueno, de momento nada, y a las 4 horas otra dosis me tuvieron que poner. Y a las 12 de la noche yo ya notaba contracciones y molestias y bueno, yo ya había tenido un parto de mi primera hija. Me levanté de la cama y le dije a mi marido que bueno, que creía que ya iba a ir y que iba al baño. Mi marido quiso acompañarme, pero bueno, yo lo protegí ahí un poco y le dije que casi mejor que se ahorrara el venir, que si lo necesitaba que ya lo avisaría. Así que nada, yo fui al baño, coloqué la cuña en el váter y parí de pie al feto. Yo estaba de 16 semanas, imagínate la situación, estar de pie en un baño pariendo a lo que iba a ser tu hijo y ya no lo es, y tener que verlo, incluso tocarlo para poder expulsarlo. Yo ya no pido un quirófano o un paritorio para mí, pero por lo menos que me asistan en mi cama. Es una experiencia difícil la que has vivido. Yo creo que de momento en mi vida la peor. Yo no vi un ginecólogo desde que me dijeron que el bebé no tenía latido hasta que el día siguiente me hicieron una ecografía para ver si había expulsado todos los restos y me dijeron que me tenían que hacer un legrado. Yo no vi un ginecólogo ni una matrona. Xosé Luis, que sorprende este relato? Home, a verdade que sí que me sorprende. Eu non podería concebir que esa situación fora real. Me gustaría que algún compañeiro de hospital confirmara ou desmentira esta situación. Isto non é unha situación que se deba de dar nun hospital público nin nunha clínica privada en ningún sitio. Sí, pero coinciden varios testimonios nun sentido parecido. Claramente, algo estamos facendo mal. Si hai testimonios que corroboran que isto non é un caso aillado e que ocurren de forma habitual, algo estamos facendo mal.
Nós, hasta fai 5 anos, desde o ano 85 da lei, que facíamos en Ourense, facíamos casi todos, tiñamos un equipo. As mulleres tiñan unha habitación, a matrona estaba con elas, o xinecólogo e o anestesista, por suposto, tiñan outras actividades, pero pasaban por ali para controlar a epidural, controlar a evolución, a medicación, pero a matrona estaba constantemente con elas. Bueno, nada que ver con que se está contando nestes, por parte destas Por eso eu defendo o feito de que haya grupos estables que se dediquen a resolver estos temas e que con 2 centros serían suficientes. Comprendes que se este investigando isto? Alientas esa investigación, que o Sergas detecte exactamente que o que está acontecendo? No, vamos a ver, ante cualquier denuncia que se faga en este sentido ou en outro de unha mala percepción dunha asistencia, o Sergas, a súa obligación é que ten que investigar e saber que é o que pasa e despois dar esos resultados, informar se as denuncias son reales, se as denuncias son falsas ou que é o que está pasando. Se se detecta que está habendo unha cousa que non está ben organizada, o plantexamento é vamos a sentarnos e diseñemos como se organiza, como se fai. Igual que se diseñan todos os procesos en cualquier especialidad, pois isto habrá que sentarse e diseñarlo. Hai outra parte que ten que ver con un sistema que ten organizado Sergas, en función do cal, a partir dun momento, as mulleres que se someten a este tipo de abortos son enviadas a Madrid, a unha clínica privada. É así? Sí, é dicir, se en Galicia non hai clínicas privadas que fan abortos por encima dos 14 semanas, entonces, se non se fai no seu hospital de referencia de onde está esa muller, se manda a unha clínica privada a Madrid. E isto é normal? O procedimento axeitado, xa sei que é o posible, me dirás, pero... Vamos a ver, é axeitado na medida de que se non se plantea outro tipo de organización, en moitos hospitales non se pode garantizar asistencia de 24 horas. O que non se pode decir é que teño un xinecólogo na Coruña, outro en Ferrol, outro en Orense, que o fai, porque non se pode resolver moitas veces, nin esperar que veña exista de vacacións. Entonces, se o sistema non o ten garantizado, o que dice a lei é que o ten que financiar. A lei non dice que o teña que facer na rede pública, na rede pública. Pero non é unha cousa solo de Galicia. Isto, na maioría dos hospitales do Estado español non se fan este tipo de interrupcións. Bueno, falamos tamén con unha muller, Aurora, que foi a Madrid. Ela é de Burela, pasou este trance que contoulle tamén a Mila Méndez. Interrumpir o embarazo, decidín interrumpir o embarazo na semana 19 porque o feto tiña graves problemas de saúde. De feito, o meu xinecólogo comentoume que era posible que non chegara a términos. O meu hospital de referencia é o de Burela. Eles directamente me derivaron a unha clínica a Madrid. A experiencia na clínica de Madrid foi moi mala, non teñen empatía ninguna, non estás acompañada nun momento tan doloroso para unha muller. Quería que o meu fillo sufrira o menos posible, e non foi así, foi un legrado por aspiración. Que os gastos que xenera a clínica, supoño que os aboa directamente o Sergas. Realmente, a min o único que me abonaron foi 80 euros polos gastos do viaxe, que desde aquí son uns 1.200 kilómetros. Tiven que pasar 2 noites en Madrid, nun hotel, e además tiven os gastos de manutención. Tiven que comprar antibiótico que me recetaron na clínica, e nin siquiera o antibiótico me pagaron. O que está saindo, as noticias que están saindo estes días, de que en Coruña e en Ferrol están pasando estas cousas que están pasando, para min foron unha sorpresa. Teime conta de que sí se fan ese tipo de interrupcións en hospitais públicos de Galicia. Bueno, pois insisto, outra muller que fala dun caso diferente, pero... De todas formas, eu creo que, a ver, que nos estamos centrando moito nos casos de malformación fetais, pero eu creo que para todas as mulleres é igual, sea por libre decisión da muller, que non por solo porque incluso da plataforma parece que se centraban en que eran mulleres que xa tiñan un problema, non, cualquier muller que tome esa decisión se debe de garantizar unha asistencia adecuada. Ten que estar. Vouche fazer unha pregunta que, o mellor dis, bueno, non enfoque ese, non? Estamos falando dun asunto que compete a mulleres exclusivamente. Ti crees que se isto afectara a homes, habería unha sensibilidade diferente? Estaría sendo resolto dun xeito distinto? Pois non o sei, porque, vamos a ver, ahora mismo, mayoritariamente nos hospitais, son mulleres.
a miña percepción é que as dificultades para asumir este tipo de patoloxía o xénero non está definindo moito por os profesionais. A maioría das matronas son mulleres, hai matronas que están por a labor e hai matronas que son obxectoras. Non, eu creo que é un tema... A ver, eu creo que para cualquier sistema sanitario é moito máis cómodo pagar e que o fagan nunha clínica privada. Claro, pero case un acto de cobardía, eso, non? Sí. Bueno, e desde logo alguén está facendo negocio tamén con esta deixación da administración, non? De todas formas, vamos a ver, en Galicia non o debemos de estar facendo moi mal comparado con outras partes do Estado, cuando na zona sur, en Galicia, en Vigo, había 2 clínicas, unha cerrado por falta de clientela, non? Porque na sanidade pública galega sí que se practican abortos. Sí, o que pasa que as cifras, repasando as cifras do 2014, o Estado español ten un problema de que xenera moi malos datos de todo tipo, non? Temos os datos moi raros. Entonces, os datos que dan de público en Galicia os facemos solo nós, coas menores de 9 semanas. Resulta que... Un registro que ides facendo vos. Sí, que facemos nós nosos. Resulta que non sabemos que en Vigo se fan, en Pontevedra se fan... E non están constando nesa listaxe oficial, non? Claro, non aparecen ou aparecen mal registrados, non? Pero quere dicir que sí se están facendo. Eu creo que o maior problema en este momento que temos en Galicia é a partir de as 9 semanas. Hai outras zonas do Estado nas que son chamativa a decisión de non facer ningún tipo de abortos na sanidade pública? Hai zonas, por exemplo, en Navarra non hai ningún sitio público, en público nin privado, Bueno, o privado podemos entendelo. No País Vasco tamén se deriva todo, en Andalucía nunca fixeron desde a lei do ano 85, e xa teñen un concerto do ano 85, non fan en un hospital público, se fai nin de 9, nin de 8, nin de 7, nin de 20, nin de nada. Xa che digo, moi poucos hospitales públicos, e fundamentalmente en aqueles hospitales que se fai, que isto tamén é unha cousa para os compañeros de Coruña, que é por a propia voluntad dos profesionales ou dun grupo de profesionais que deciden. Non é que haya sido un tema prioritario para ninguna... Da igual, que sea PP, que sea PSOE, para ninguna administración. Eses que deciden, eses grupos que voluntariamente deciden facelo, porque antes facías que hai moita ideoloxía ainda aquí, que, bueno, é unha cuestión difícil de xestionar, eses grupos que deciden tamén o poden estar dicindo por ideoloxía, polo mesmo, por considerar que teñen que facer eso? Pois eu creo que hai un tema de compromiso, digamos, de responsabilidade ca sanidade pública. De compromiso ca sanidade pública e de compromiso con resolver un tema importante para a muller. Claro, que o máis fácil, como decía, mirar para outro lado que outro resolva. Claro, o máis fácil é non implicarse. Claro, que isto non sucede, como non sucede, que o fagan outros. Sí, aparte, como a salida está feita, pois que ir á clínica privada, que ocorre? Que eu entendo perfectamente a unha muller de Burela que se ten que, ou de Ourense que se ten que ir a Madrid, porque ademais en estas clínicas en Madrid, si ou non, hai que resolvelo no día, porque non teñen hospitalización, na maioría dos casos. É un tema anímico moi grave, moi importante. Home, hemos avanzado, claro, recordo cando iban a Inglaterra ou a outros sitios, non? Entonces, eu creo que eso non é a solución, eu creo que a administración, o máis cómodo desde un punto de vista, é que xeneraría ademais unha solución, tendría un equipo estable, a situación, se podría facer un protocolo uniforme, etc. Era crear 2 ou 3 sitios de referencia para toda Galicia. Esta complicación que ten que ver con España, ca historia que temos, cun dictador que morreu no ano 75 na súa cama, cas leis que se foron aprobando sucesivamente, esa primeira do Partido Socialista de González, a que despois aprobou Zapatero, esa famosa lei de prazos. Eu non sei se é específico que está acontecendo esa extraña relación ou esa complicada relación que temos aquí en España para resolver este asunto, ou é habitual en países que teñen unha tradición máis consolidada, como pode ser Francia ou Gran Bretaña? A ver, os países todos teñen unhas leyes, as leyes non son malas as nosas, son unhas leyes... a actual é estupenda, son unhas leyes que, como a media Europa. O que pasa é que o tema asistencial nos países de Europa son bastante distintos, non? Entonces, por exemplo, hai países como Alemania, Francia, que, por así decirlo, son hospitales que é como se foran grandes clínicas privadas que despois pasan o coste ao Estado e tal. En Inglaterra son tamén moitas son clínicas privadas. Porque probablemente ninguna da sanidade se homologable a nosa tampouco, non? Non sea moi homologable a nosa, non sei. O que sí parece que é máis fácil a resolución.
eu creo que fundamentalmente hai máis voluntad de resolvelo, pero que o sistema que temos aquí, digamos que non facilita o que se poda comparar con outros países. De todos xeitos, ese estigma do que antes falabas, que existe en relación co personal sanitario que practica abortos en estes países... En Europa non existe prácticamente, eso non existe. Se Eu considera creo que isto é moito unha cultura, eu creo que nunha xeneración non se modifican actitudes profundas. Este é un país tradicionalmente católico, con un tema moi recurrente co tema do aborto, da sexualidade, en fin... Moi metido sempre, aparte, na refriega política, non? Moi metido na refriega política, o sea, a primeira persona que puxo a lei do aborto en Francia era unha muller de direitas, o sea, que aquí sería impensable, non? Eu creo que a sociedade e as necesidades da sociedade vai por un lado, e as legislacións e as ideoloxías de que en goberno vai por outro. A ti te sorprende que sea unha cuestión de ideoloxía isto de estar a favor ou en contra do aborto? A mí me sorprende porque eu entendía que fora isto no ano 85, pero me dá a impresión de que hemos avanzado pouco. Non sei se porque hubo un grupo que en esa época militou moito, defendeu moito eso, e non foi capaz, ou non fomos capaces de arrastrar a ver as cousas distintas a outra xente, sobre todo a profesionales máis jóvenes. O mellor aí temos que tamén botarnos algo de culpa, pero sí é verdad que eu esperaba que hubiéramos evolucionado de outra forma. E en calquera caso, tes esperanza con respecto ao futuro ou crees que isto vai ir aos poucos? Non, eu creo que o camiño non ten volta atrás, eu creo que no camiño non ten volta atrás. Eu creo que na medida de que seamos capaces de normalizar o que é normal nos ciudadanos e que o sistema favorezca que esa normalidade se faga dentro da red pública, eu creo que eso vai a facer que todo se integre máis. Eu, por exemplo, que a lei de Zapatero, unha das cousas que agora está provocando este problema, é dicir, no feito que se reconozca na lei que hai que financialo, lle dá unha normalidade comparable a cualquier outra prestación sanitaria que financia tamén fora do sistema. A min eso tamén me parecía ben. Que trae estas consecuencias de que o sistema se lava un pouco as maus e tal, pero eu creo que debería de ser que cada vez se fixera máis dentro do sistema. Xosé Luis, que habería que decirlle as mulleres que nos están vendo, bueno, estas dúas cas que falamos, pero tamén mulleres que se recoñezan, bueno, de algún xeito en algunha das situacións que hoxe estamos aquí relatando? Home, eu creo que habría que decirlle que se ocurre isto que non se deben de calar, que se facemos as cousas como non é correctamente, que o deben de decir, que ademais eu creo que o sistema ten mecanismos para reconducirse e para tratar de convertir isto nunha prestación organizada e que este de alguna forma protocolizada. Bueno, con esa proposta específica que acabamos de escoitar da boca de Xosé Luis Doval. Un auténtico placer, de verdade. Por certo, outro día falaremos de outras cousas que teñen que ver co teu oficio, pero non quero deixar de comentar un dato que comentábamos antes de empezar o directo que ten que ver co número de nenos, ca taxa de natalidade que hai na provincia de Ourense, non? Somos das máis baixas do mundo occidental, onde se fai registro, xunto cunha zona do Algarve portugués e outra zona de Grecia próxima a Macedonia. Estamos nunha taxa de 0,8 fillos por muller. 0,8 fillos, a taxa de relevo é 2,3, non? 2,3. En fin, casi pola mitade. 3 concellos nada máis, creo que me decías, 3 ou 4 que teñen máis nacementos que mortes. Bueno, o futuro negro, O futuro eu creo que vamos a ser unha gran residencia xeriátrica ourense con un ave para que veñan os de Madrid a cazar. Eu non sei se xinecoloxía é unha boa especialidade para os médicos do futuro. Non, a obstetricia non, pero a xinecoloxía sí. Efectivamente. Pois de verdade, Xosé Luis, un placer, de verdade, escoitarte e terte aquí na túa casa, de verdade. Gracias. Imos facer unha pausa publicitaria, voltamos enseguida con asuntos deste día. Siguen as negociacións que en teoría nos levan ata vindeira semana, moitas cousas que contar.